Antes de comenzar este programa especial deportivo, imos recordar esa información sobre as praias que damos sempre ao comezo da nosa emisión. Temos que sinalar que hoxe hai bandeira vermella en todas as praias do concello, polo tanto, moito cuidado a hora de acercarse a bañar. A temperatura da auga é de 17 graus e de 22 graus a temperatura ambiente. O vento é frouxo. Recordamos tamén esa prohibición de que a xente se bañe na praia de Sabón debido á alta contaminación ali existente e tamén a prohibición feita nun bando do concello de que se esté con cans nos areais tanto de Barrañán como de Valcobo como de Suevos. E cando son as 12:05 saludamos xa aos nosos invitados, a José Antonio e o señor Arsenio Iglesias. Buenos días, amigos oyentes. Efectivamente, como ben dice Paco, temos con nos ao ilustre, ao profesor, como lle chamo eu, don Arsenio Iglesias. Buenos días, Arsenio. Buenos días. Está aquí con nos que por motivos profesionales del que iba a estar a unha, como habíamos ben dito aquí na Radio de Arteixo, pero por motivos profesionales, el sabemos que está anda moi ocupado, ahora mesmo está o Deportivo pois, con fichajes e tal, están preparando a pretemporada, entonces non puido ser, tuvo que ser ahora ás 12. E ben dicía que Arsenio Iglesias é o personaxe máis emblemático de Arteixo, é o embajador por excelencia do pueblo de Arteixo, a nivel nacional e internacional. E como non, tamén é o máximo responsable da brillante marcha do Deportivo. Habría que recordarlle que a todos os oyentes que Arsenio en Arteixo ten toda a súa familia e quizás tamén os seus mellores amigos. Non é así, Arsenio? Sí, certamente, teño da familia, prácticamente toda, vive aquí toda moi xuntiña, e certamente tamén os mellores amigos, porque son os que realmente son amigos de verdad. A veces xa, moitos xa non están, uns porque xa non están neste mundo, outros porque tuveron que marcharse tamén de Arteixo. Incluso eu xa empezo a notar un pouco ese vacío, porque eu tampouco non estou demasiado por aquí, tanto tempo que me eu quixera. E cando veño, pois nota faltar a moitos, claro. Eu incluso agora me fixei aquí precisamente estábamos aquí nun bar daqui de Arteixo, cando fun a recoller a Arsenio para vir aquí a emisora, a sencillez que ten cos paisanos daqui do pueblo, que bueno, que non hai que descubrir que Arsenio pois, é un personaxe moi conocido, e dá gusto verlle con que eu mesmo cando lle propuxen de vir aquí á Radio de Arteixo, pois quedei un pouco sorprendido, pois un personaje como é Arsenio Iglesias, pois me tratou como se me conocera toda a vida, e bueno, me podo conocer de verme por Arteixo, pero nada máis. Entonces, Arsenio, que medicina tes? Porque outros, pois en casos deste, pois se teñen moito máis querido, se creen un dios, en este caso usted parece, vamos, que eu vexo polo pueblo, e que todo o mundo yo quere, me dicían, cando dicía de que lleva a facer unha entrevista a Arsenio Iglesias, me dicen, pois non te preocupes, que é moi sencillo, Arsenio, é a cousa máis sencilla que hai, bueno, demostroumo que sea máis que o vin, non? Eu son como son. Eu creo que a veces a xente está rodeada ao mellor dunha fama ou dunha serie de comportamentos que realmente non son así, porque posiblemente cando estás moi metido no lío da competición, presionado por todos os acontecimentos, pois a veces faste un pouco irizo, un pouco escondido, pero ahora mesmo nós non temos por que esconder nada, xa que estás un pouco de vacacións e entonces pois non hai nada que esconder, ni nada que ocultar. Eu supoño que eu son unha persona normal, non teño nada especial. O que pasa é que no pueblo encontro moi ben, conozco a xente, paso moi ben, e incluso cando ando por aquí, pois eu sempre solo andar un pouco de broma cos meus amigos. Poucas veces ando contraído nin intencionado, ao contrario, cada vez que veño solo reírme a veces por aí recordando cousas de outros tempos, porque cando eu me criei por aquí, pois que eu da cabe, que era un pouco cine que tiñamos, non había outros divertimentos, e por tanto, pois moitas veces recordamos tempos pasados, que eran as necesidades con que tuvemos que sobrevivir, non? Despois falaremos desos tempos pasados a nivel deportivo e a nivel humano. Incluso Arsenio, ahora cando entraba aquí nos estudios da Radio de Arteixo, pois miraba estas hortas que están aquí, que están preciosas porque están cheas de froita. Entonces dicía, si isto conozco ben e tal, dice, aquí empecé eu a correr, aquí nacen eu, aquí precisamente detrás daqui da Radio de Arteixo ten os seus pais, tiñan a casa. Pois vamos a lembrar un pouquiño que foi a historia deste brillante arteixán que empezou, despois comentaremos de cando empezou no Penouqueira. Acordaste do Penouqueira, verdad, Arsenio? Sí, acórdome, claro, sería o primeiro equipo que eu tuveño conocimento dele, además en este Penouqueira, que era un dos moi pouquiños equipos que había por aquí,
porque todo isto que prolifera despois, este fútbol que tanto aquí como Loureda, como Atlético Arteixo, como Lañas, cando eu era rapaz non tiñan equipos, isto só existía o Penouqueira, que competía co Meicenda e co Pastoriza e con algún equipo da Coruña. Xogábamos moi pouco. Despois, perdona, Arsenio, despois falaremos deso. Vamos a lembrar precisamente un pouco a historia de Arsenio, como empezou, que precisamente foi nos dada aquí a Raio de Arteixo por un familiar seu, polo seu afillado Kiko, precisamente o cual lle agradecemos desde aquí, desde a Raio de Arteixo, pois que perdera ali unha hora case comigo na Polideportiva facendo un pouco o resumen da vida de Arsenio. Dicía que as primeiras patadas ao balón Arsenio pegollas no Penouqueira, cos seus paisanos e amigos, de sempre, como non Totos, Pitos, Baldomero, etc. Temos aquí depois unha foto que recordaremos. E despois foise ao Bergantiños de Carballo, e logo a súa carreira profesional comenzou no Deportivo da Coruña. Foi así, Arsenio? Sí, máis ou menos. Eu, justamente, desde Arteixo, eu xoguei unha temporada, ou media temporada, no Cidade Jardín, nun equipo modesto da Coruña, con outro rapaz de aquí, José, chamámoslle, Mosquera, que agora non están por aquí. O pai era maestro, ele é maestro tamén, que fai moito que non vexo. Os irmáns a veces, non, que están, creo que están en C. El xogaba moi ben. E os dous xogamos aí un tempo en ese equipo, no Cidade Jardín. Eu despois vim para aquí, bueno, sí, despois fun a Bergantiños. Do Bergantiños estuve un ano e medio, entón fun ao Fabril. No Fabril tamén estuve un tempo. Do Fabril pasei ao Juvenil, que era o equipo que había de terceira, que era o final do Deportivo en aquel entonces, non era o Fabril, non? E no Fabril xa non estuve en casa, estuve en un mes e medio no Fabril. Entón as necesidades no Deportivo, pois había urgencias, entón un día estaba para ir a xogar a Asturias co Juvenil, entón comunicaronme no club que me tiñan que incorporar a unha concentración para xogar co Deportivo, que estaba en primeira división. Bueno, incorporei aí no mes de outubro ou de noviembre, e bueno, pois aí xa xoguei 5 anos, non? Isto estamos falando dos anos 50, sí, aproximadamente, non? 51, 52, ou sí, 52, 53, no Deportivo, sí sería. Que xa choveu. Bueno, dicíamos que depois pasou a primeira plantilla do Deportivo, e logo co entrenador, co mítico Elenio Herrera, pois foise ao Sevilla. Do Sevilla pasou ao Granada, e co Granada disputou unha final da Copa do Generalísimo, o que agora se chama Copa do Rei, contra o Real Madrid. Non, contra Barcelona. Habralle que apuntar un tanto a Kiko, precisamente, que contra o Barcelona. E o resultado? Sí, ganou o Barcelona, se foron 3-1 ou 4-1, sí. Dicía que do Granada despois pois pasou ao Oviedo, onde foi a súa última temporada como xogador. Foi así, sí. Despois a historia máis brillante de Arsenio ven precisamente como adestrador, como entrenador de fútbol. Como entrenador empezou no Fabril, despois pasou ao primeiro equipo sustituindo a Roque Olsen e ascendendo á primeira división. Estuvo 2 temporadas en primeira e despois foise ao Hércules de Alicante e tamén o ascendeu á primeira división, donde fixe unha gran campaña, posto que estuvo a punto de clasificarse para a Copa da UEFA, o que antes era a Copa de Feiras. Tamén pasou polo Elche, Zaragoza, Burgos, etc. Xa na historia máis recente chega ao Deportivo para salvalo do descenso da segunda división a segunda división B e facendo varias campañas donde estuvo sempre ocupando postos de ascenso a primeira división, pero por aquel entonces a suerte non se aliou co Deportivo e por fin ascendo o equipo a primeira. No último partido da xornada o rival era o Murcia, que tamén xogaba o ascenso. O resultado fora 2-0 favorable ao Deportivo. Desto sí que non se olvida Arsenio nunca, non? Sí, ningún coronel. O que pasa é que nestes medios hai moito traballo feito aí, porque eu estuve moito tempo fora e cando regresei de novo ao Deportivo, pois foi o recordado aquel ano do Rayo Vallecano, que tiñamos que haber ascendido indudablemente, porque foi unha das temporadas que o Deportivo ganaba facilmente a todos os equipos, facilmente, pero aquel partido final perdémoslo e non pudemos ascender. Despois, bueno, pues tuvemos dificultades, aí anduvemos máis ou menos próximos a ascender, hasta que chegou todo eso, claro, pero... De todos modos, o Rayo Vallecano cruzase moito ao Deportivo, porque eu que recordo, creo que foron xa 2 ascensos o que lles... No, aquel foi tremendo, porque outros a veces pois tes que pelealos e telos difíciles, pero ese estaba realmente moi fácil, non sei por que se é dos que máis doen despois, non? É dos que máis doen despois cando escapan. Claro, porque non, sí, quizás sería o momento máis duro, máis difícil que che puide haber pasado cun equipo, porque dependías do resultado para todo, non?
Bueno, decía que despois na temporada seguinte fase cargo do equipo Marco Antonio Boronal, que precisamente non tuvera moita suerte co equipo. Pasaban as xornadas e o equipo iba empicado á segunda, e a falta de 6 xornadas volvese a facer cargo o profesor Arsenio Iglesias. Salvouse do descenso automático e xogou a promoción co Betis, a cal foi salvada. A partir de aí o Deportivo pasou a chamarse Superdepor e Eurodepor. Esta é un pouquiño a historia da Arsenio e do Deportivo. E eu dicía antes que non sei, Arsenio, todo desto de Superdepor e tal, depois non vai chegar o momento que a xente se vai exigir moito cara ao Deportivo? Claro. O que pasa é que, bueno, é unha forma de vender, non? Porque daste de conta que o fútbol hasta ahora era puramente deporte, agora xa está metido tanto diñeiro que precisas para todo, que entonces Superdepor, publicidade, propaganda. Entonces, claro, a mí isto chocame un pouco porque eu comprendo que é unha das partes para poder ter un bo equipo. Non me gusta iso de Superdepor, non me gusta, eu creo que é deportivo, pero bueno, é un entramado que conlleva todo ese entorno de aficionados, de hinchas, non? Que vai haber moitas exigencias, moitísimas, porque eu teño un pensamento, é que o Deportivo non pode mellorar moito. O Deportivo que pode é consolidarse, facer un equipo sólido que lle permita ter unhas garantías bastante robustas para permanecer con certa seguridade na primeira división. Pero mellorar é moi difícil porque, lógicamente, nós non podemos competir no mercado español para comprar os mellores xogadores. Aí están o Madrid, o Barcelona e o Valencia. Nós podemos ir ao estranxeiro, aí se encontramos, sí que podemos conseguir algo importante, pero claro, nós xa temos tres estranjeros, non poden xogar máis. Por tanto, eu creo que o Deportivo o que fixo este ano, o que está facendo este ano, é buscar unha plantilla máis amplia, que en un momento dado poidas sacar a un que este baixo forma, ou que este lesionado, ou que este expulsado, e meter outro que ao mellor responde na mesma medida, que eso non pasaba hasta ahora, non? Pero a competición vai ser moi difícil, porque o ano pasado nosotros fomos, non sei se 4 meses ou 5 meses primeiros na clasificación. Isto é moi difícil. Eu supoño que mentre este o Madrid, o Barcelona, o Atlético de Madrid, o Valencia, pois nós todavía non podemos demasiado competir. Temos que pelear por elo, pero non sei. Despois falaremos un poquinho máis así deso, pero eu penso que si, co Deportivo, cos fichaxes que está facendo, que vaya, se dou guerra ano pasado, unha plantilla pois bastante axustada, pois para o próximo, para o vindeiro temporada, con uns fichajes como Eboro, Donato, Alfredo, toda esta xente, pois parece que igual que para Arsenio posiblemente lle sea máis difícil confeccionar esa plantilla, pois tamén é máis fácil, porque sempre tes onde meter man cando fai falta un xogador. No, pero eu refirmo a unha millora, non? Eu o que digo é que pode haber máis seguridade para o mantenimento, para mantener o seu equipo. Pero a millora en sí é difícil, porque é moi difícil, hai que supoñerse que Fran debe de xogar, é que Claudio e Bebeto que van a xogar, hai que supoñerse, non se sabe, non? Que Recarte pode xogar, que Yuca pode xogar, que Nando pode xogar, que Mauro Silva pode xogar, e que Aldana se regresa, que non vai a regresar de momento, pode xogar. Entón estás falando do mesmo equipo. Que pasa, claro, se non ven a Lana, pois tendrás que poñer a Alfredo, a Manjarín, ou a... Entón, ese é o que eu vou, que non podes mellorar moito, porque posiblemente o que había xa era bastante bo. O que pasa é que, justamente, non ven a Lana, pois pos a outro que o mellor non sintes tanto a súa baixa. Que un día formas a Bebeto ou bótano fora por calquer cousa, pois vas a poñer ao mellor a Manjarín, entón vais a notar menos. Pero o mellor así non se vai a notar tanto. Creo que aí é onde realmente a xente pode levarse unha pequena desilusión, porque é indudable que moitos van a pensar así. Se o ano pasado fomos primeiros moito tempo, con isto que incorporamos agora, vamos a pasarnos da raya. Eso non sería ben que a xente se dira conta que é difícil. Se lle parece ben a Arsenio, antes falábamos de Arsenio de aquí do seu pueblo, entonces eu me imagino que todos os oyentes da Radio Arteixo que queren é que Arsenio nos fale un pouco de como era Arsenio cando era rapaz. Precisamente temos unha fotografía cedida por o Don Jamón de aquí de Arteixo, polo bar Don Jamón, para que Arsenio recordase vellos tempos donde hai xogadores da súa época e da súa edad. A ver se Arsenio se acorda un pouquiño destes
destes rapaces que eran compañeros seus, cois algúns ainda seguen sendo amigos, como é Toto, Sí, Pito, sí. Eu acordo de moitos destos, non? Ainda que a veces xa non nos identificas ben, porque a moitos xa nos... había incluso xente da fora que estaba aquí, como Luis Suárez, como Bouzas, algún rapaz que eu non sei como se chama, pero que eu sí conozo, sí. Aquí está Chacho, este rapaz do Seiro, está José María, está un primo meu Manolo, hai moita xente. Bueno, eu era un rapaz, pois, como os demais, me entendes, que nos criamos por aquí no pueblo, pero moi no pueblo, porque naqueles tempos non ibas a ningún lado, non había medios de comunicación, non había esta facilidade. Entón, todo se compoñía, pois, isto, en xogos, en tertulias, en unha comunicación moi directa. Como digo, eran tempos, fíjate, complicadísimos, que ahora mismo a xente nin se dá conta como podía ser, non? Entón, eu teño aínda criado, pois con dificultades, pois eu teño os meus recuerdos de unha familia normal, pero sin grandes problemas. Cos meus amigos sempre me entendín perfectamente, porque, lógicamente, eu supoño que era bastante normal, e eu tamén tiña amigos que eran bastante normales, claro. Supoño que xa é a inclinación personal que xa te leva a convivir con aqueles que máis se parecen a ti, non? Como digo, xente incluso que non está aquí, como este Sesé, este Mosquera, que eu teño andado moito con ele, porque tamén lle gostaba moito xogar ao fútbol, que eu da cabe que por aquí polas hortas, e por aí temos estado horas e horas con unha pelota de trapo, ou con unha pelota pequena, ou facendo mil cousas, claro. Era tan bo estudiante como xogador, Arsenio? Non. Estudios nada, cero, que pasa? Ou iba sacando adiante? Non, bueno, daqueles tempos, pois íbamos por aquí á escola, e despois fun a maestría, non? Máis tarde fun a maestría. Nunca tuve moito, quizá nin predisposición, nin seguramente hábitos, porque eu creo que todo depende moito deso, mentres que teñas un entorno favorable, que haxa posiblemente unhas pautas para que ti poidas aproveitar, quizá tampouco tiñas a debida concentración, vivías moito na calle, eran outros mundos, hombre. Cando un é rapaz sempre ten así un amigo destes, cando vas á escola tes un amigo que te conta os secretos de calquer cousiña, sempre lle vas a dicir a él, queres xogar con él, queres que vaya no teu equipo. Arsenio tiña así un amigo, acórdase dele? Non, porque éramos moi amigos moito, estaba un irmán de Totos, Pablo, Totos, Pito é máis novo, xa veu despois, este José de aquí, os meus primos aquí de Pardo, que un morriu, Juan, este Manolo, que está aquí tamén, éramos moi amigos, entonces non estábamos por aí bañándonos no río aquí, estaba a agua máis limpia que agora, andábamos a pedradas por aí, como xa cambiou Arteixo. Os niños por aí, os paxariños, moitísimo cambiou, a xente non pode entender como eran aqueles mundos. Era un mundo aparte, verdade? Era un mundo aparte. Arsenio non nota moi cambiado, Arteixo, así de... Sí, moito, porque además eu, claro, estive moito tempo fora, xa como xogador, pois mira, estuve en 2 anos en Sevilla, 5 anos en Granada, estuve 2 anos en Oviedo. Eu xa sendo novo, relativamente novo, con 26, 27 anos, eu xa marchei daqui, non? Entón, claro, botabas todo o ano fora, porque non viñas á casa. Entón, claro, cando xa notabas o pueblo moi cambiado. Despois non vin a faltar como entrenador. Entón, os cambios nótalos máis, non? Arsenio, é usted consciente que Arteixo é conocido gracias a usted, non? Arteixo é un pueblo que é conocido aquí dentro da Coruña e tal, pero que a nivel nacional e incluso internacional pois é conocido gracias a Arsenio Iglesias, que chaman Arsenio o Forro de Arteixo. Non, eu non diría tanto que é conocido. Hombre, na parte en que eu puiden, pois que da cabe, que relaciona sempre a do Arteixo con Arsenio, pero Arteixo será conocido, pois o balneario, as aguas do balneario, non sei, as playas de Alba e por aí. Pero bueno, eu sempre que podo pois trato de representar a Arteixo, representar a Coruña, representar o mellor posible, polo menos como unha persona seria e responsable, cheo de defectos, é indudable que así é, pero trato de comportarme como un buen profesional, claro. É certo que daquil non é así modesto e tal, pero é un baixador daqui de Arteixo por excelencia, como ben dicíamos ao principio, é Arsenio. Iba a preguntar que sendo así tan
tan famosa e tal como non se lle suben mal os fumos, porque dicíamos ao principio do programa que ves outra xente, futbolistas, mesmos entrenadores e tal, que ten unha pinta de chulería e tal, e tumba, pero bueno, xa non lo explicou ao principio, e usted é a cousa máis sencilla que eu vi na miña vida. Eu teño 62 anos, xa non estou para xa non estou para moitos puntos. Seguramente cando era máis novo, eu tamén chuleaba un pouquiño. E además eu supoño que tampouco a xente a veces non é tanto como parece, hombre. A xente o que pasa que a mellor ten unha pinta que se parece que é así, pero logo falas con ela e resulta que non é verdade, non. Despois tamén a culpa ten moito a xente, non? O que ti ves que ahora mismo ti miras este Deportivo e volvente tolo, me entendes? Lévanos a todos os lados, pouco menos que son solicitados por unha serie de xentes e de cousas, de acontecimientos. Prácticamente a veces que non podes nin moito sair da casa porque che dan moita lata. Bueno, pues eu, como che digo, tratei sempre de ser bastante normal, porque quizá me criei. É un ambiente rural, é un ambiente que me fixo ver pois, como eran os demais, eu, pois non sei, a parte das travesuras, que creo que era bastante travieso, non? Pois, pero travesuras de neno novo, de libertad e de poucas ocupacións. Entón, claro, tiñas moito tempo libre, andabas por aí roubando fruta, do que podías, claro. O que si é certo é que a fama ven e vaixe, pero as persoas sempre quedan como personas, sempre quedan, pode ser moi famosa e tal, pero eso ven en marcha, isto casi se vende e se compra, non? Sí, eu estou acostumbrado a pasar por todo, nestes momentos difíciles, onde realmente te poden culpar de todo, non tes nin a mitad das cousas que che contan e tampouco hora dos éxitos, nin unha cousa nin outra, me entendes? Arsenio, acábanos de dicir usted que ten 62 anos, comentaba antes, usted é consciente de que isto, pois, por desgracia no fútbol, sobre todo, en todas as cousas, ten uns altos, ten uns baixos, que hoxe ao mellor, pois, é, Arsenio Iglesias pa aquí, Arsenio Iglesias pa lá, e mañán, pois, igual, pois, o critican, ou diso é consciente perfectamente Arsenio Iglesias, non? O día que haxe un mínimo tropiezo, pois, ahora Arsenio é o mellor entrenador que hai en Europa e no mundo, pero en canto haxe un mínimo tropiezo, pois Arsenio non vale para nada, e tal, que as persoas somos un pouco injustas en ese caso, non? Si, a xente é moi voluble, moi vulnerable, me entendes? Eu, por exemplo, podo decirche que eu tuve que pelear duro, con moitísimas dificultades, marchar daqui como entrenador, que cando tes os problemas máis grandes, ir a un equipo que eu entendía que era un equipo pois con moitos defectos, con moitas, non defectos de xogos, senón defectos de estrutura, defectos de comportamento, e ter que entrar a saco e poñerte moi firme, e incluso aos 2 meses xa estar na corda floxa como para ter que marcharte para casa, pero xa te lo asumido, non obstante despois estar un ano, estar outro, Entón, eu dificultades teño todos os días, incluso agora, non te creas ti que todo é así, tampouco o Deportivo, que moitas veces tes os partidos difíciles e tes de clasificarte para isto, non o tes claro, hasta que realmente o consigues. É unha lucha constante, tremenda, é dunha presión, é dunha preocupación grande, non? Entón, claro que é así. Agora, en canto non estés por aí nos primeiros puestos, pois xa van a decir que xa estamos, xa nos aviciamos, pois que xa nos cansamos de eso, que xa non traballamos como antes, que xa nos equivocamos, porque isto é o pan nuestro de cada día, hombre. O que si é certo é que as persoas, xa dicía antes, que estás aí arriba e de repente, pois, pa ano que ven, Dios queira que o Deportivo, pois, como máis mal que o faga como fixo o ano pasado, porque sería ben para todos. Pero quero dicir que por desgracia que é así, non? De todos modos, Arsenio está cocido en isto, aparte que xa vendo o seu carácter tampouco é de extraña cuestión, mirando o carácter que ten, pois nunca lle sorprendería moito, nin se iba a enfadar. Non te podes sorprender, porque digo que non pode ser, primeiro é a xente, primeiro son as persoas, non? Porque además creo que se ti queres realmente ter consistencia e ter unha vida longa e ser duradeiro, eu creo que primeiro tens que tratar de ser xente, non? Porque senón pode haber un momentiño de euforia, un momentiño de un sopriño de aire que te leva a traballar un tempo, pero non persistirás, non? Entonces eu digo sempre que o que importa realmente é que despois é a consideración que ti deixas neste mundo do deporte como profesional. Eu, nos momentos difíciles,
eu ao mellor iba por Barcelona, ou iba por Madrid, ou iba por Alicante, pero todas aquelas xentes que eran do deporte, eu sempre tuve un maior respeto. Ainda estando en momentos difíciles, unha cousa non ten nada que ver ca outra. Bueno, cambiando así un poquinho xa daqui de Arteixo, como ve Arsenio o deporte en Arteixo? Nota, porque usted ven por aquí a menudo, ven xogar a partida, entonces... Pero non estou eu moi... Non está moi enterado. Non estou moi enterado, non, porque o deporte, quizá non en ninguna parte está como deberá de estar o deporte, habría que facer moito máis por el, porque hasta fai pouco tempo eu creo que incluso as institucións pois tiñan de menos, non, as cousas do deporte, sobre todo as cousas do fútbol, entón se preocupábase moi pouco. Agora eu non sei porque realmente entenden que isto pode darlles hasta fuste social, hasta esos pode acompañando o deporte, acompañando os deportistas, pois a veces teñen máis chegada, máis resonancia os actos mismos culturales ou os actos sociales ou os actos propiamente burocráticos dos municipios, non? Quizá agora pensan que é así, pero hasta fai pouco tempo eu creo que tiñan de menos un pouco os dirigentes das... Sí, que non lle o deporte era unha cousa de un vicio que... Decían que pouco menos que os que iban a xogar ao fútbol, por exemplo, pois que eran unha xente máis devaluada, non? Unhos chans, Sí, además falaban de mente, non de músculo, non? Eu creo que non é así, que tiñan que haber feito xa máis polo deporte fai moito tempo, non? Bueno, e agora entrando xa un pouco no tema do que é o Deportivo en sí, Arsenio pediu estes últimos fichajes que fixo o Deportivo? Sí, mira, aquí nunca ven nadie que eu non supervise, me entendes? O que pasa é que nunca ven o que ti queres, lógicamente, porque ti agora o caso de Manjarín ou o caso de Ablanedo, o Deportivo tuvo que ir por un ou polo outro, porque o seu presupuesto xa estaba agotado, non? Entonces, pois, ao vir Manjarín, quizá pudemos haber eliminado un dos que viñeron antes, porque a veces tampouco che convén ter moita xente. O que pasa que o mercado funciona así, ao mellor cando tes a oportunidade, pois cámbiache o xogador, tampouco non podes elegir exactamente o que queres porque ou non está en venta ou porque é moi caro, pero normalmente ou todo o que ven aquí sempre é supervisado polo técnico, ou sea, nunca non quere dicir que é unha oferta e bueno, pois, porque moitas veces neste do mundo dos futbolistas pois parece que como que vai comprar a Continente ou ao campo destas ou a Corte Inglés, dicir, bueno, hai este xogador vende, non? Hai que collelo, como dicía usted, aí no momento, porque ao mellor depois ven outro equipo collo, claro. Pero bueno, ten que o técnico dala a súa... Isto funciona máis ou menos así, non? Ti tens que dicir o que o equipo necesita. O equipo necesita un dianteiro ou dous dianteiros, ou necesita un defensa. Ese é o que eu necesito. Un delanteiro é un defensa. Ben, pois hai que buscar un delanteiro e hai que buscar un defensa. Entón aí buscas, pois mira, hai aquela. O mellor que ti queres non che pode vir, porque é moi caro, porque non venden. Pero, ao mellor se hai tres, pois consigues un desos, non? Oi, que precisas un medio? Bueno, pois precisamos un medio. Nosotros aquí tiñamos o problema de Donato, que era un dos homes que nosotros buscamos con moita insistencia. Porque é un puesto que xa fai moito tempo que buscamos, xa antes de Mauro Silva, que non tiñamos moito, non? Estuvemos por Israel, estuvemos en Holanda, estuvemos por aí buscando, así que o equipo ascendiu buscando un hombre importante que xogara aí diante da defensa, hasta que encontramos a Mauro Silva. Pero claro, é que se Mauro Silva un día se lesiona ou se ora ben tarde do Brasil, pois pensamos que Donato pode ser un hombre que pode xogar aí, non? Sí que pode. Claro, pode xogar aí. Entón era un hombre, digamos, moito interés en que el viñera. Lástima que non tuvera 24 ou 25 anos. Claro, pero é que todas, como se diz, todas nun cesto de carne. Claro. Este é o problema, non das cousas. Que a xente me dixo, que faz tal cousa. É que non hai outra solución, non? Entón funciona un pouco así. O que precisas, eso vas a buscar. Claro. Que xogador lle gustaría ter a Arsenio, un xogador español, cal sería o que máis lle gustaría ter a usted no Deportivo? Eu creo que o Deportivo, que dentro das súas posibilidades, que debe de formar un equipiño moi xeitoso. O que pasa é que sempre podes mellorar, sempre se pode mellorar. Pero hai así algún xogador especial que ao mellor diga, eu que sei, destes que xoga incluso no Barcelona, no Madrid, que diga, hostia, este xogador me encantaría para o equipo. Sempre pensas ao mellor nese xogador modelo, non? Eu nunca solo
manifestarme ese aspecto, porque que duda cabe que se non ven Aldana que podía vir Michel, que se non cualquier cousa, me entendes? Este ano, xa comentábamos antes, vai ser bastante máis difícil, non? O que é acoplar todos estes xogadores, porque son xogadores todos bons, todos queren xogar, teñen que competir moito para esforzarse para chegar a xogar. Quero dicir que bueno, que para a Arsenio pode ser tamén un pequeno problema, así de estes equipos grandes, sempre tamén parece que é algo máis difícil, pois telos a todos contentos. Sí, bueno, é un problema que acabe co vestuario a veces non é fácil de manejar, sobre todo cando hai moita xente. Pero bueno, é unha cuestión que tendrán que asumir, ou que temos que asumir todos. En definitiva, xa bastantes problemas tes co equipo contrario e cos resultados, senón que nós creamos problemas a nós mesmos, non? Pero a veces suele suceder así. En canto ao acoplamento, eu non creo que iso tamén sea un problema. A cuestión aquí pode estar en que o que se poidan exigir partindo da base do ano pasado, das clasificacións do ano pasado. Ese é o problema. O que eles se poden exigir é o que ti podes dar. Porque é posible que haya moita xente que pense que nós vamos a ser campeóns ou que nós vamos a ser primeiros. Claro, pero... Ti fíjate que dirán en Madrid, ou que dirán en Barcelona, ou que dirán no Atlético de Madrid, ou que dirán en Valencia. Estou falando dos 4 equipos. Logo despois a ver o Sevilla, a ver o Bilbao, e a ver quen lle cadre, ou Tenerife. Entonces, isto suele pasar moito. Os equipos cando salen ao principio da temporada, hai moitos que van a UEFA, o Zaragoza, o Sevilla, sí. o Deportivo. Si hai 7 equipos que están xa clasificados matemáticamente. Cantos o ano pasado salieron para ascender de segunda a primeira? O Figueras, que descendiu, unha serie de equipos que salen programados para ascender, para estar na UEFA, e ao final van 3, ao final queda só un campeón. O que si é verdade é que tamén despois aí vai haber o problema de o público exige máis, porque dice, joder, pois co equipo que hai agora, ca cantidad de xogadores que hai e tal, que é máis difícil, quero dicir, que depois sempre é máis difícil, porque o ano pasado, pois, a verdade é que había 11 moi bons, unha poquecía os tezantes, había unha plantilla estupenda, pero claro, tampouco había moito máis onde escoller a hora de facer falta, pero claro, agora, según se vai reforzando o equipo, pois, depois empezan os sectores do público, un que bueno, que ese cambio non me gusta, co outro, quero dicir que ese problema usted tamén é consciente de que posiblemente, ojalá non existe, pero que posiblemente pode darse, non? A cuestión está aquí, é que como hai que xogar máis competicións, entonces, claro, miércoles, domingo, que duda cabe que ao ter unha maior forza de xogadores en onde realmente as diferencias sean máis cortas, ti podes, de alguma maneira, maniobrar, porque o ano pasado xogamos a Copa con Mérida, non? E entón fomos a Mérida e eu puxo un equipo, aforrei a moita xente, a Recarte, a Mauro, a Bebeto, aforrei a moita xente e perdemos en Mérida por un gol. E viñeron aquí, eu supoñía, parecíame que un gol que o tiñamos que remontar, pero tamén aforrando destes xogadores. É a prueba que non fomos capaces. Entón eu digo, claro, pues, como sempre, pues, critícante porque non ganaches ou non metiches todo o equipo. Entón ti cara cando dis, coño, así que se eu non teño 5 ou 6 xogadores aí na retaguardia para que sean capaces de afrontar un partido destos, entón non teñen razón de estar aquí. Entón, que queren decir? Que temos suplentes ou que nos temos? A verdade é que demostraron que non éramos capaces. Eu supoño que este ano pues, non se dará este caso, non? Porque se agora hai que xogar a Europa os 3 ou 4 días antes ter que xogar un partido duro de competición, pues posiblemente podes facer algunha combinación. Tamén é verdade o que dice usted, que ao principio de temporada pois un vai ganar a Liga, ou dous, ou por lo menos dous, xa que dicen fijos que van ganar a Liga, estes van xogar a UEFA, estes van ganar a Copa, todo, pero bueno, sobre o fútbol non hai nada escrito, non hai matemáticas, nada, salen as cousas depois como salen. Arsenio, que facer unha pregunta, se o Barcelona ou o Real Madrid chamara a Arsenio aceptaría? Non, home, eu xa marchei para non entrar máis o ano do ascenso, non? Eu marchei para quedar no club, e bueno, pois tampouco ni estaban moi decidido, porque un momento que hasta aí quixen hasta marcharme do club, non? Porque eu supoño que se non entreno, pois outra cousa eu non... Pero quer dicir, se dan o caramelo, porque me imagino que usted que ve o fútbol de cerca e ve toda a situación, xogar no Nou Camp, no Bernabéu, quer dicir, danlle ese caramelo a Arsenio incluso non aceptaría, non? Non, eu xa daquela marchei, eu xa fai moitos anos, moito máis
tempo que agora, que eu xa non quixen marchar da Coruña, eu puiden vir das Palmas fai 5 ou 6 anos, despois puiden ir, non sei, a outro sitio, e xa nunca estuve predisposto a volver a marchar. Eu xa quedeime aquí para entrenar o Deportivo ou para non entrenar máis. Entón, este é o meu caso, non. E isto cansa moito, Arsenio, isto do fútbol, porque moitas veces vémoslo como... Queima moito. Neste caso queima moitísimo. Moitísimo. Chega un momento que queres olvidarte de todo. Claro, o que pasa é que despois, claro, enseguida te refás, como é o que ti sabes facer, ou polo menos é o teu traballo, é o que che gusta facer, pois despois bótalo de menos, pero eu moitas veces digo, non che deseoche coño que tropeces aí, pero non os sufrimentos que tes, pois ao mellor o domingo da mañán ou xa o sábado á noite sempre de estar moi preocupado. O estrés, tomades algún medicamento ou algo para o tema do estrés? Non, hai que aguantar todo. Usted, eu sei que vai a facer un pouco de footing, é o mellor. Sí, é o mellor, claro. É o mellor que pode facer, non pero parece. Incluso durante o ano chega un momento que nin eso teño moitas forzas para facer. Nin ten forzas para eso. Sí. Arsenio, o Deportivo esta temporada pasada foi casualidade ou foi realidade? Non sería casualidade, non, porque había un equipo importante, non, había un equipo con xente moi capaz. O que pasa é que posiblemente cubrimos as aspiracións por encima un pouquiño, non? Porque eu creo que o equipo tuvo unha virtud impresionante, é que empezou moi ben xa nos partidos da Coruña no mes de agosto. Enfrentamos aquí con equipos de brasileños, con Teresa Herrera, e o equipo se mostrou unha fortaleza, unha seguridade, unha ambición tremenda. Bueno, pois o equipo nos primeiros compases da Liga así se manifestou. O equipo xogou impresionantemente en Sevilla. Vi os meus partidos, os primeiros, Sevilla, San Sebastián, os da casa, seguimos por aí xogando, e o equipo mantúvose en cabeza, e con esa ilusión, e con esa capacidade que tiñan de lucha, e sobre todo de sentido común, porque creo que no fútbol é aí onde realmente ten que prevalecer máis eso, non? Posiblemente se o equipo non comenzara tamén, non houbera mantenido esa puesta a punto tan extraordinaria que tuvo. A veces é importante que dar os primeiros pasos ben sin tropiezos para logo seguir esa marcha regular. Sobre todo o ano pasado, porque este ano, pois como xa un equipo a veces que xa o fixo, igual me preocupa que en un momento dado poden baixar a guardia. Claro, eso sería malo. O ano pasado mantuvo hasta que perdemos en Madrid, en Barcelona, que aí sí que xa baixaron a guardia. Mas este ano tamén empezamos con un partido de rivalidade, Deportivo Celta. Sí, como ano pasado. Así que a tensión xa empeza desde un principio, non? Sí. Tamén lle quería preguntar a Arsenio se se acorda moito dos puntos porque hai que recordar que o ano pasado, pois incluso os técnicos, a xente entendida máis en fútbol, parecía que o Deportivo foi o equipo que mellor fútbol fixo, que incluso era o equipo que tiña que haber sido campeón. E máis, eu acordo, a min personalmente acordo moito dos puntos que levou daqui o Logroñés e sobre todo tamén dos que non trouxemos de Valencia. Arsenio tamén se acorda moito deses puntos? Ou eso é algo pasado? Non me acordo demasiado, porque tamén os outros perderon puntos que tiñan que haber ganado. Usted é realista. Non é como resulta. Só polos pasos, por sus obras. Por sus obras se conocerán, coño. Ese é o hecho mismo, non hai nada que falar, ni nada que pregonar, nin... A Arsenio se lle gustaría ter toda esta euforia, todo isto, como xogador, como tuvo como entrenador, que cambiaría? Cambiaría, por exemplo, son cousas distintas. Quero dicir que Arsenio como xogador, pois foi un bo xogador e tal, pero... Eu como xogador fui moi feliz na Coruña, porque era moi novo, entendes? Entonces, pois, tiña unha ilusión por xogar. Entonces, pasei moi ben aquí no Deportivo, os primeiros anos, fomos a América, estivemos por aí, parece que foron 40 días, en Montevideo, en Buenos Aires, no Brasil. Eu fui moi feliz, fui un preseleccionado cando estaba no Deportivo para xogar contra os griegos, me parece, que era a selección B, que ao final non xoguei, non? Xogaba a selección B contra Grecia e a selección A contra Francia, cando estaba a Copa, estaría, non me acordo, no seleccionado español estaba Rial, estaba Moloni, eu estuve aí en unha concentración en Aranjuez. Despois marchei para Granada, non me foi nada, para Granada, para Sevilla, non me foi nada ben. Eu fui para aí e collín uns calores impresionantes, 40 grados. Eu, además, son un hombre de tensión un pouquinho baixa, eu andaba a rastro co meu corpiño, non?
Pero bueno, eu fui facendo o que puiden como sempre. A veces as cousas salen mellor, a veces salen peor. Depende de rachas, hai momentos favorables, non, que te encontras cas cousas, non? Eu cheguei a Alicante, iba aquí da Coruña, encontrei un equipo formidable, non? Estaba xa feito. Despois fomos incorporando xente de Barrios, o Juanito, Sacardi, os argentinos, Santoro, pouco a pouco fomos incorporando. Pero bueno, a veces é cuestión de suerte, non? Cuestión de non sabes por que as cousas aparecen así. Porque salen así. Ou non sabes porque a veces se desfan, non? Bueno, pois sabemos que Arsene ten prisa. Non sei se Paco Lafuente lle quere facer unha pregunta a Arsene Iglesias. Pois non, sencillamente preguntarlle si dentro dentro da plantilla ou si de que maneira controla o fútbol modesto coruñés cara, digamos, a incorporar o Deportivo, ahora que está en racha, incorporar xente, digamos, da canteira. Existe a posibilidade que o ano que ven, así como este ano saliu Marcos dos equipos de abaixo, Arsenio ten pensado de alguma maneira dar oportunidades a xente que, digamos, o futuro, a xente dos equipos modestos, a xente dos equipos filiales do Deportivo, ten cabida no Deportivo? Bueno, eu non controlo porque, lógicamente, eu non vexo xogar o fútbol modesto, nin os nosos equipos, porque cando o Fabril xoga na Coruña, non estamos fora, non? Pero, bueno, hai uns técnicos, os técnicos do Fabril, os técnicos dos juveniles, os técnicos do Deportivo, que, lógicamente, están ao tanto de como funciona todo. Hai rachas en donde realmente salen rapaces, hai outros momentos que realmente non sale nadie, non? Ahora saliu Marcos, o que pasa que o Deportivo pónllelo difícil pola cantidad de incorporacións importantes que está facendo. Entón, claro, ese a pescadilla que se morda a cola, non? Das entrada aos rapaciños se realmente veñen ou incorpora xente xa feita e cotizada como está facendo ahora mismo. Eu non sei, supoño que aquí non se incorporou a nadie máis porque realmente non saliron estes últimos anos, sacados irmáns Fran e José Ramón. Ahora Marcos, aí hai un porteiro que posiblemente habrá que leválo polo menos para fazer a pretemporada, este Alex. E despois non sei que outra cousa pode vir que poida competir ao nivel que o Deportivo lle se exige hoxe en día, claro. E, se mal entendín, dicía usted Alex. Si, aí hai un porteiriño que posiblemente, se nós non teremos outro porteiro, aínda que el xogue no Fabril, porque estou falando ahora mismo aquí, porque me preguntan, porque todavía non está feita a convocatoria que vai ir para Villalba, non? O que pasa é que para Villalba a veces levamos sempre un pouco máis, despois volvemos a ceder, porque tampouco non é conveniente que estean parados, non? O plantel a nivel porteiros está a cousa ben, verdad, Arsene? Sí, Canales, Josu e Liaño. El Josu non segue. Sí, quedou libre e marchou, o sea, terminou o contrato e marchou, queda Canales e queda Liaño. Entonces, claro, aquí tuveron facendo gestións, unha ocasión por Ablanedo, pero, bueno, a cousa, pois, se ve que non puido ser. Eu supoño que os porteiros que temos, pois, que son vos. O que pasa que eu digo sempre que cando o Deportivo poida, se hai sempre millor, pois ten a obrigación de buscar o mellor. Eu digo, empezando polo entrenador, porque é así, non? O sea que nadie ten que chamarse a engaño. Se realmente tens un número 9, ti tes diñeiro e podes ter un millor, pois debes de traelo. Paco antes, falaba das categorías inferiores. Sabemos que está moi caro xogar no Deportivo e canto máis metas ten arriba, por moito máis caro vai estar xogar, máis caro vai estar para poder xogar, pero os equipos bases potencias moito Deportivo ou... Bueno, non ten moito equipo base Deportivo, porque creo que ten un convenio co fútbol modesto en donde os juveniles máis chicos, as edades máis pequenas, teñen os outros equipos. É dicir, que o Deportivo non ten máis que... O Fabril, juveniles... E debe ter dous juveniles, me parece. O demais todo está no fútbol modesto, non? Bueno, pois... Cando son as 12:55, pois non queremos, Arsene ten máis traballo, ten que salir, e simplemente non sei se quere darlle algún mensaje ao povo de Arteixo, que seguramente está moita xente escoitándolle Arsene Iglesias aos seus paisanos. Aproveito para saludar a todo o mundo, ahora que veñen as festas, pois que se divirtan moito, pero que se divirtan con prudencia, que cando vayan por aí ás playas que teñan cuidado, que o mar é moi bravo,
hai que bañarse a punta do dedo, coño, pero... Arsenio levou algún disgusto aquí nas playas de Arteixo? Non, eu non che me meto moito adentro, que teño moito medo, coño. Sí, este ano afogaron dos, pois non sabía, xa afogaron dos aquí nas Por Arteixo. iso hai que ter moito cuidado, é unha tragedia tremenda, non? Pensalo, ponlle os pelos de punta, non? Sí, pois nada, de agradecerlle a usted que estivera aquí con nós na radio de Arteixo, que fora tan amable de vir. Nada, que teña moitos éxitos no Deportivo por ben seu e por ben do clube, que además aquí en Arteixo hai cantidade de arteixáns que usted sabe que son socios así en o Deportivo de cerca. Entonces eso, desearlle moitos éxitos e darlle moitas gracias por estar aquí con nós na radio. Moitas gracias a todos. Buenos días, hombre.